film Nación é un film da miña xeración. Son as mulleres que accederan ao traballo industrial e que para elas significou unha mudanza absoluta. Empezaron a sentirse nación neste sentido. A estar no espazo público, a ter un salario, a empezar a construir a súa propia independencia, a nivel de pensamento, a nivel de expresión, a nivel de participación, e o lugar que, por moitas razóns, mesmo por razóns simbólicas e pola forma que ten esa fábrica, que cada vez que pasabas ao seu rente non podías desprenderte de mirala, porque é unha arquitectura perfecta, completamente actual aínda hoxe, non? É a Pontesa. A Pontesa, para min, tiña, por unha banda, esta atracción visual de un lugar que me resultaba moi enigmático, e, por outra banda, por azar, encontrei unhas pequenas grabacións de mulleres que tiñan traballado nesa fábrica e daban determinados indicios do que significara para elas. Por lo tanto, fun a súa procura. Pero, por outra banda, é unha fábrica que percorre as grandes mudanzas que tuvo o sistema capitalista neste século e é, polo tanto, o que nos explica como estamos agora. Empeza a finais dos anos 50, moi protexida polo franquismo, é, de alguma maneira, unha empresa modelo, en moitos sentidos, familiar, que ven, obviamente, de cartos feitos na emigración, é moi representativa do que son os empreendementos en Galiza. De feito, as mulleres entran en ocasións, bueno, porque a protagonista vai levar en bicicleta a súa irmá e lle dice o que está na porta, e ti tamén non quedas? Dice, non, só veño traer a miña irmá. Dice, pois ven luz. Entrábase así. Ou porque estaban os pais ou algún parente, por tanto, funcionaba como esta especie tamén de transmisión das empresas familiares para acceder ao traballo. Pero moi axiña, as mulleres organizanse. Iso para mí foi unha descoberta, e organizanse moi a fondo, e organizanse nunha sindicato pequeno, no SOG, no primitivo SOG, Sindicato Obreiro Galego. E fanse maioritarias e entran no comité de empresa. Quer dizer, tiña toda unha serie de sinais que a min me atraían para explicarme a min mesma e explicar tamén a historia do traballo industrial na Galiza. Por tanto, o que é tamén esta participación na vida pública e no espacio público, porque unha das maiores expresións é a participación na loita política e o acceso á política por parte das mulleres, tamén era un elemento central que convirte, obviamente, o film nun film de clase. E nun film en que vamos a coñecer moitas cuestións que seguramente se foron esvaendo. Porque unha das características que me permite a Pontesa é vencellar o film oficial que había no ano 61 da inauguración, con todas as traballadoras perfectamente vestidas co seu mandil branco, que era, obviamente, unha exposta en escena. Despois xugamos coas fotos do real, non teñen nada a ver, son os mandilos que levas da casa, as alpargatas que levas da casa, en fin, con outros rexistros, de outros momentos. E interesaba moito, por exemplo, o rexistro da fábrica na República, e temos a grande sorte de ter a filmación artística de José Gil, que é a nosa saída da fábrica, de alguma maneira, o que enlaza tamén coa historia do cinema, coa historia interna do cinema, e, polo tanto, daba moito xogo a Pontesa. Rexistro oficial, rexistro dos empresarios republicanos, e que explicaban como era todo o proceso de traballo, todo, é unha narración perfecta, e unha filmación perfecta, como todas as que facía José Gil, e despois o que son imaxes das chamadas imperfectas ou pobres que dan moita información, que son as da fábrica de Odosa cando as conserveiras se filman a si propias, mesmo nunha folga de fame. Até o que sería tamén o prototipo do film de familia, que son as imaxes do Fondo Carlos Varela Veiga de determinados eventos tamén moi ligados á clase traballadora sempre, por exemplo, unha filmación dun partido de fútbol do 1º de maio. E isto o que a min me permite engarzar todo o que somos nese film. E debollo ás mulleres da Pontesa, claro.
ven moito por acá. Seguramente para non esquecer. As mulleres no cinema foron moi maltratadas, moi maltratadas. Quer dizer, foron corpo de observación. Estou-me empezando a rir porque se dixera do ano 89, onde se presentan os 3 primeiros filmes, longas metraxes de ficción despois da guerra, presentados así, até os inicios deste século, os principais papeles eran de putas na filmografía galega. E digo porque cuantitativamente é así. Hai unha doctoranda miña que está facendo este traballo e é abrallante, abrallante. Pero xa desde o inicio, que en Continental, narcotráfico e putas, por exemplo. E unha película ben feita, que é unha película que non me estou referindo aos seus aspectos nin narrativos, nin formais, nin como film, pero as personaxes mulleres son putas, e maltratadas, e abusadas. Este é, digamos, na nosa cinematografía estou falando, non estou falando desa mirada Hollywood que as convierte nun obxecto de desexo, elas nunca teñen mirada, son obxectos para ser mirados. Por tanto, isto é o que rompe completamente a posición feminista no cinema. Non podes facer ese cinema. E, sobre todo, non podes usar así a cámara, nin o dispositivo. Esta é a nosa diferencia. Tes que mirar dentro do corpo das mulleres. E isto é o coido que está en Nación. E é o meu grande esforzo, digamos, nese sentido, na miña responsabilidade de manexo dese dispositivo, que se mire dende as mulleres e que, por suposto, non teñan esos roles degradantes. E isto é unha das cuestións que máis me satisfaz do film, porque está recollendo a dor das mulleres, o que deixaron polo camiño, está recollendo aqueles espazos de confinamento, por exemplo, o berro. As mulleres eran representadas como histéricas e actuaban como histéricas. E no filme aparece este único lugar para poder berrar, o corpiño, por exemplo. Entón, que estas mulleres se liberasen con esa consciencia e como van contando dun modo absolutamente cotián e normal, a súa vida convirte o film tamén convirtese nunha cartografía moi íntima, nun mapa moi íntimo destas mulleres. E despois hai algo que acontece no cinema e noutros relatos, que é como funciona a memoria, como funciona o imaginario, porque no fundo, despois, nas túas conclusións e no que contas e no que contan, sempre aparecen os aspectos vos. Frases, fun moi feliz na Pontesa. Despois, no real, a muller que di eso estuvo durante anos cunha man sempre metida na auga, sempre. Era parte do seu traballo. Pero non lembra, contacho despois, decide se incorporalo ou non, decidín non incorporalo, non era ese o relato, pero ves que a imaxe que queda é a que resume todo o que significou o acceso ao traballo industrial e a poder participar na loita, e a poder reclamar o salario, e a poder reclamar unha hora para dar de mamar, e a poder reclamar economático como foron conseguindo. E non queda esa man, ese traballo duro que cada día ti ves que ese corpo resíntese agora deso, pero que non é como o expresa. E iso para min tamén é fundamental do que é a resistencia. Realmente foi bon, porque nos permitiu chegar até aquí e poder contalo así, e non depender dun relato oficial ou do que o conten outros. Podemos saber o que era conseguir ter a propia voz para narrarnos. Sobrepasar a cerca fainos nación. A situación da muller traballadora arestora ten que ver co que pasou neses momentos, por iso a película ten este interese. Eu sempre traballo o pasado no presente, formando parte do presente, e realmente o que nos pode explicar a situación a que chegamos é tamén unha fábrica como a Pontesa, que pasa de ser unha fábrica moi protexida a ser unha fábrica que hai en maus de especuladores da peor ralea, que é esos de libro, pero de libro de literatura clase B, C, ínfima. Veñen a deixar de que a fábrica funcione, un deles xa é apañado no aeroporto con tráfico de cocaína ao pouco tempo, despois pasa por diferentes avatares até pechar no ano 2001.
lembro que nese ano, vindo de Vigo, parei nun galpón que había enfrente para mercar unhas pezas que vendían as traballadoras, e os traballadores quedaron con eso nas mans. Imagínate, intentar vender cuncas e pratos para recuperar millóns de euros, non? E, polo tanto, é algo que ese sinal que tamén me queda marcado. Esa desfeita de todo o que era o tecido industrial é o que os estamos a asistir dependendo exclusivamente dos servizos. As primeiras que se van para a rúa son as mulleres, porque está sempre considerado dentro do poder, esa mentalidade patriarcal, como man de obra de sovexo. Quer dizer, se fai falta así, e se non, que se apañen. Esta é a situación. Despois, obviamente, non podemos comparar os salarios das traballadoras industriais cos que teñen os traballadores. Moi inferior. Non podemos traballar, non podemos comparar mesmo o ritmo, e estou dicindo nunha fábrica como artística, co ritmo que levan os traballadores da conserva, que non poden nin respirar, pero nin respirar. Hai unha degradación, hai unha sobreexplotación que é realmente o que vende aí, a desfeita absoluta e a entrada no capitalismo salvaxe e no neoliberalismo, que é esta fase que só lles interesa a ganancia en curto e o capital, o que chamamos o capitalismo especulativo, que non é productivo, é absolutamente depredador, realmente. Non debía estar perseguido moito máis que o xabarín. Eu coido que está sendo recollido máis en traballos que ao mellor non acceden aos circuitos de exhibición estándar. Xa non falo dos cinemas, que neste momento teñen un problema engadido, pero falo da televisión pública, por exemplo, que sería un dos circuitos. É difícil facelo, é moi difícil acceder aos espazos e aos escenarios do traballo industrial. Sería menos difícil en espazos de empresas públicas, que, como sabemos, pois realmente tampouco non son moi representativas do que hoxe o sector. E despois, a nivel xeral, a nivel europeo, a nivel do Estado, eu coido que tamén está acontecendo isto, pero sí que se está dando realmente moito filme que aparece o traballo precarizado, con diferentes formulacións, dende as tragicomedias, para entendermos, os aspectos burlescos até o documentario. Portanto, é un tema que coido que está, como neste momento, chamando a atención sobre si propio, para dicir que está nos tocando no corpo e na alma a todas as persoas este aspecto. Non é tanto cinema feito por mulleres, atención. E, ademais, tamén, se nos referimos, que son os exemplos que eu traballo máis, o cinema feito en Galicia, o ollar feminista latente ou consciente, está moito en directores novos. E coido que teñen que traballar máis as directoras novas, porque non por ser muller faz cinema feminista. É moi difícil, porque temos incorporados uns valores que son completamente patriarcais. De feito, a muller é a gran transmisora do patriarcado, está destinada para eso, na casa, na educación, no cuidado dos fillos, etc. Entón, primeiro, eso sí, persoaxes muller, e traballalos a través de como esas persoaxes resinten o que contan. E, por outra banda, coido que é fundamental, e isto non é que o digo coido, parece que se me está neste momento a correr, pero está analizado. Portanto, as miñas fontes son externas a min propia, ainda que eu as vaya contrastando e as vaya intentando facer el cinema, que a espectadora, a persoa espectadora, faga corpo con ese outro corpo. O que en moitas ocasións referimos como esos filmes da experiencia, como neste caso son as experiencias das mulleres de Pontesa que as pasan a outras mulleres e esas mulleres reaxen de determinada maneira, e que eso tamén pase a butaca, digamos, a parte espectadora. Eso é fundamental. Porque a ollada feminista é para transformar a mecánica das cousas e para facernos conscientes desa realidade encoberta, que é o poder, no fondo. Chamamos o patriarcado e, polo tanto, eu, por exemplo, evito a palabra patrimonio en sí. Falo de ben público. Precisamente porque ven tamén de aí. Igual que matrimonio ven de matriz, que decir que... E tamén o evito. Que decir, o evito até na práctica. Que decir, son unha persona que
nunca me matrimoniei, nin nunca me matrimoniarei, para entendermos, non é unha posición que é así, que non ten nada que ver con emparellarte ou non, que non ten nada que ver, pero amólanme esas palabras. Pero non sabemos que esas palabras teñen un significado detrás dende a noite dos tempos que nos leva a unhos roles completamente de sumisión, non? Que muller non pensa, non a educan dende pequena que ten que casar. E que muller non pensa dende pequena que ao casar é cando vai ter resolta a vida. Claro, despois a realidade creba. Pero se tú tes incorporado ese valor, o xoque monumental, de abandono, de non saber que facer, de non ter... Claro, obviamente, as institucións agora, e porque se lles foi reclamando, e porque o problema foi expoñendo en frente, teñen que facer políticas de acollida e políticas de o que se chama discriminación positiva, que tanto amola a veces. Pero que é así? Se tú fixeches que fosen dependentes, agora que? A única solución é matalas, claro. Parece que é o que se está agardando. Así o problema desaparece. Portanto, este é un pouco, para entendermos, a esa toma de posición que implica un film feminista, pero mesmo despois no tratamento ao que me referín de como filmar, como encuadrar, como non facer determinados movimentos, como non agredir ese material co propio dispositivo. Por moito que trates temas violentos. Quer dizer, non é tampouco a idea inxenua de unha violación non se pode representar desde unha posición feminista. Non, pero tes que representala desde o corpo da muller. Non desde o agresor. Eu agora acabo de ver unha peli de Ida Lupino nunha estadía en Francia, Outrage, unha violación. Volveuse a remasterizar porque é unha película desde unha posición feminista. É dende a ollada da muller. Non é a victimización cando falamos dende a ollada da muller. Pero iso é facer corpo con. E é moi diferente a posición voyeurística e non digamos a espectacularización do feito do feito criminal, un feito que agrede absolutamente e radicalmente a dignidade da outra persoa. Portanto, é un pouco todos estes elementos os que compre conxugar, e non fai falta conxugalos todos ao mesmo tempo, pero sí ser consciente de que non é a temática, non é o xénero da persoa que o faga, é como ese material pasa a ser unha obra. E aí é cando ves despois o resultado, e como funciona esa obra. En toda a expresión, na literatura, na expresión artística e na fílmica. O que pasa é que a fílmica, obviamente, leva cando así toda unha serie de elementos que fai que sexa moi notoria a visión que se incorpora. Seguides a soñar con Pontesa?